O presidente da Xunta de Galicia e a súa comitiva revolucionaban ás 11 da mañá o centro de Pontevedra. Alberto Núñez Feijóo percorreu a Rúa Oliva, corazón da cidade, para facer fincapé no apoio do goberno autonómico ao comercio de proximidade. E, por tanto, ese comercio de proximidade é un comercio que fai un pobo, que fan os veciños que conflúen nel, e forma parte das nosas vidas e das nosas memorias. Nesta Rúa da Oliva é a memoria do comercio en Pontevedra. Este centro comercial o exterior que conforma esta rúa fermosa na cidade de Olérez non é só unha actividade económica importante, é unha actividade social imprescindible. Para reactivar o sector, a Xunta puxo en marcha os bonos Activa Comercio que buscan incentivar tamén o consumo. O cidadán que descargue o seu bono poderá acceder a descontos directos nos comercios de ata 30 euros. Por tanto, el ciudadano se baja del aplicativo del Servicio Gallego de Salud el bono Activo Comercio, automáticamente lo lleva en su móvil, llega a la tienda, a cualquier tienda que tenga la pegatina de bono Activo Comercio, hay 6.000 tiendas ya, puede haber más, y presenta su bono y en función de la compra, pues tiene un descuento de 5 euros, de 10 euros, hasta un total de 30 euros por una o varias compras. Por tanto, el coste para el ciudadano es cero, el coste para el comercio es cero y el dinero que pone la Xunta de Galicia es el 100% de la cuantía de ese bono. O programa está dotado con 10 millóns de euros repartidos en 300.000 bonos. A día de hoxe xa se descargaron máis do 30% que se poden gastar en 6.000 establecementos de todo tipo que están adheridos ao programa. Isto vai a supoñer, sin dúbida, unha inxección para o consumo de máis de 60 millóns de euros no comercio de proximidade con estos 10 millóns de diñeiro público que poñemos a disposición e dos cuales, como digo, 110.000 persoas xa se descargaron o bono. Quedan, por tanto, 190.000 bonos a disposición. Só na cidade de Pontevedra descargáronse xa 3.000 dos 35.000 bonos que se xestionaron na provincia.